Os cerqueiros galegos non poderán pescar sardiña no que queda do mes de xullo. Bruxelas decretou o peche da pescaría ante o esgotamento da escasa cota asignada dende maio. Sardiña non temos prácticamente ninguna porque son 1.400 toneladas. 1.400 toneladas para 280 barcos non toca nada, toca 5.000 ou 6.000 kilos. E iso non é nada. Que pasa? Pasa que queríamos saber se nos adiantaban un pouco do segundo tramo deste semestre que ven, pero como o acordo está con Bruxelas firmado, aquí non toca nin ministro, nin secretaria, aquí eso non se toca. E nos queda máis remedio pois que esperar ao 1 de agosto. O peche chega no peor momento para o sector, posto que a sardiña estaba a cadar moi bons prezos ante o incremento da demanda. É unha pena porque agora era cando valía a sardiña, xa puxamos prácticamente antes do mes de junio, xa puxamos nada porque puxamos 1.000 kilos, que non era nada, porque a xente xa protestaba daquela a ver que se facía con 1.000 kilos, e claro, a xente agora di, escusamos de poñer 1.000 kilos daquela que iba a 10 euros, agora vai a sardiña a 20 euros, a 30, a 40 euros, resulta que agora, pois 2 semanas sin poder botar unha sardiña en terra. A isto hai que engadir as escasas posibilidades de pesca para a flota coa xarda e o bocarte pechados. Xardas nas temos, que non temos nin cota, nin as hai. Os bocareus están a 0,40, a novena sigue cerrada. Nós estamos facendo aí un convenio con Andalucía para abrir aquí na novena, pero a 0,40 tampouco a vamos a abrir, porque nós non podemos decir aos barcos sin cota que vayan buscar anchoas a 0,40. Bueno, as sardiñas cerradas. O xurel está a 3 euros, porque o xurel é mesclado, non vale. Dende a Cerga confían en que a Comisión Europea autorice a reapertura da pescaría a partir do 1 de agosto. A decisión tomarase en base ao informe técnico elaborado polos biólogos en relación ao stock de sardiña. E que agora ainda van pasar un informe os biólogos, eles din que está bastante ben, pero agora está aí Bruxelas no medio, a Bruxelas non lle importa nada pechar, porque cada gobierno carrega o seu país. Bueno, pois esperemos que non lo abran, esperemos.